da nosa identidade. A verdade é que alguén dicía por que facelo na Coruña agora, xa estábamos moi ben en Mariñán. Nos tiñamos, a parte de que había xente que o desplazamento a Mariñán que parecía que lle custaba máis, imos facer tamén unha das sesións en Santiago, queríamos que fose rotando, mas tamén este sitio que nos parecía especialmente acaído para falarmos sobre lingua e memoria, porque a memoria foi un dos eixos temáticos fundamentais que tratamos, que desenvolvemos ao longo deste mandato na Deputación. Neste mesmo lugar fixemos, para min, o que foi o acto máis emotivo destes 3 anos e medio na Deputación da Coruña, que foi justamente ese recoñecemento a través dunha sesión plenaria presidida con retratos de Ángel Casal e de López Bouza como justamente presidente e vicepresidente da Deputación represaliados no 36. Decidimos, e con presenza dos concellos, concelleiros, concelleiras, alcaldes, alcaldesas do conxunto da provincia, nun acto de desagravio, de honra, de memoria e de dignidade das víctimas. E sabemos tamén que moito do feito a prol da recuperación da lingua foi feita por esa xeración que acabou truncada, por esa xeración que todo o mundo temos na cabeza, non? Como sería o noso país se esa xeración non tivese finalmente, en algúns casos, que exiliarse, noutro caso que exiliarse internamente no propio país, ou noutros casos que acabasen asasinados nas gabias, que acabasen sufrindo cárceres, sufrindo todo tipo de castigos, e que fixeron que non fosen esa xeración necesaria tamén para avanzar no uso da lingua. Nos queríamos, por tanto, tratar aquí este tema da transmisión familiar de lingua e memoria. Eu quixera únicamente para encadrar o que vai ser a xornada de hoxe, nos queríamos facer desde unha perspectiva, por un lado, histórica, por outro lado, desde unha perspectiva tamén psicolóxica, do que significa iso como trauma para o conxunto da poboación, porque ás veces intentamos buscar responsabilidades e casi facemos dicir a culpa, por exemplo, podemos dicir é das nais, que non o fan, hai que mirar e examinar por que acontecen e por que se producen determinadas condutas lingüísticas, sabelo. Desde o punto de vista sincrónico, desde o punto de vista do que acontece, do drama que acontece coa lingua, eu creo que xa hai anos que iso está máis que diagnosticado, que o que temos que ver é algún elemento justamente que, apoiándonos na historia, nos poida servir para tomar leccións para o futuro. Hai un artigo que son 10 páxinas nada máis, que supoño que moita xente de aquí lestes, que creo que é o lugar onde está mellor condensado en moi pouco tempo o que aconteceu coa lingua e que fixo lugar a que houvese esa perda de transmisión xeracional. É un diagnóstico, digamos, da sincronía do que pasa. É un artigo de Singala, de Manuel Núñez Singala, que moitas persoas de aquí coñecedes, que fala justamente de 4 percepcións erróneas sobre a lingua galega, un artigo publicado no ano 2010, e onde di que acudiu a un xantar organizado na casa duns amigos, e ali estaban presentes 4 xeracións, e leo tal cal o di el, estaba a avoa, de 98 anos, de orixe rural e falante monolingüe en galego, estaba a nai, de 60 e tantos, procedente de periferia urbana e galego falante habitual, aínda que bilingüe, cun castelán tinguido de galego. Estaba logo a súa amiga, a miña amiga de Singala, 40 anos acabados de cumprir, clase media urbana, castelán falante habitual, aínda bilingüe. Estaban as súas fillas en idade escolar, xa monolingües en castelán e cun coñecemento residual da lingua galega.